En tan só 10 meses, a Asociación de Empresarios da Pobra conseguiu incrementar en máis de 100 o número de socios. É froito do traballo da nova directiva con José Antonio Vidal á cabeza, que tomaba posesión hai menos dun ano. Máis socios e máis vantaxes como os que supoñen os 8 convenios establecidos con diversas empresas, tamén asociadas, que ofrecen descontos ou beneficios ao resto de membros da patronal. Conseguimos ventajas en gasolineras, ventajas en banca, ventajas en telefonía, algunha máis que se me escapa, pero temos 8 convenios fixados con empresas de extintores. Os comercios todos teñen que ter extintores, pois sale un 15% máis económico que o collan pola asociación que o vayan coller eles directamente. Entre outras, en telefonía conseguimos que unha empresa de Ribeira tamén se fixo socia nosa, teñen un 20% de desconto donde estuveran en Telefónica, Vodafone ou que sea, teñen un 20% de desconto nesa tarifa. A entidade atópase inmersa tamén noutros proxectos a máis longo prazo, como a creación dunha comunidade enerxética local ou os novos retos que supón a incorporación á rede de centros comerciais abertos de Galicia. É intentar coller a comunidade energética, pero non temos suelo para poder colocala. Estamos a voltas coa comunidade de Montes de aquí de Santa Cruz, estamos a voltas con particulares, que, é un pouco máis difícil, e despois tamén estamos con Portos de Galicia, porque se non somos capaces de podela facer no polígono industrial, pois vamos a intentar facela no propio pueblo. No propio pueblo temos o máis axeitado é o Porto. Pero o principal obxectivo que persegue a patronal é a creación de solo industrial para satisfacer a demanda das numerosas empresas interesadas en asentarse na Pobra ou ampliar instalacións e que na actualidade non contan ningún só metro cadrado de superficie dispoñible.